moitas gracias a todas e todos por vir. Gracias, Nerea, por vir nesta semana de vacacións. Bueno, como sabedes, imos falar de Punto de Araña, a primeira novela de Nerea Pallares, que, bueno, xa ten escrito varios libros de relatos, pero este o debut na novela. É unha novela premiada que primeiro saiu en galego co premio García Barros do Concello da Estrada e que agora editou en castelán Libros del Asteroide. Tamén creo que está traducido ao catalán. Sí, saiu a mesma vez. Sí, saiu agora tamén. Bueno, narra a historia do pobo de Camariñas, das tecedoras palilleiras da zona. Bueno, penso que o punto máis do que parte a historia é como o teu interese por mergullarte na raíz como etimolóxica da relación entre o textil e o textual. A partir desa idea, que é unha idea moi singular, e penso que con esa idea creo que xa como que estes atrapada como na rede ao público, porque a min pareceume moi interesante, e penso que eso, que consigues como compoñer a historia, como convencernos tanto dende a técnica, xa non só dende a trama, que parece unha relación natural entre o feito de contar, de narrar e o feito de tecer. Entonces, bueno, pois quería que partísemos de aí, porque penso que marca moitísimo pois a originalidade da historia, non? Que como engancha dende ese punto de vista, que nos falases un pouquiño deso para empezar. Dese arranque, non? Dese clic. Da idea. Bueno, moitas gracias polo convite, que sexa Semana Santa estou encantada de estar aquí. Así que moitas gracias e gracias polo esforzo voso de estar aquí en plenas vacacións e con este diazo de sol. Así que, bueno. Pois sí, este foi o disparador. É certo que esta relación entre texto e tecido sí que se coñece, non... evidente, non? E é incluso unha cousa que eu creo que dende o ensaio, quizáis máis veces, pero que se ten reflexionado moito, non? Para min, máis ben, o clic foi justamente buscarlle relación de causa e efecto, de pensar, bueno, como entendo que todas xa temos a novela lida, non hai spoiler posible, sí, máis ou menos, acabada ainda non de todo, bueno, pero bueno, xa vi sabendo que podía haber spoiler. Que podía haber spoiler. Pagar a capena. Non, unha boa novela é imposible estropeala. Sí, tamén é verdade, non? Porque hai moitos temas dos que fala alrededor da novela que van máis alá da trama, non? Pero sí que, bueno, hai unha relación moi evidente, sobre todo para a expresión perder o fío, que foi un pouco ese clic para min de dicir, vale, esta relación sí que a coñecemos, pero é un pouco como subir a posta, non? Dicir, que pasa se... Como que se coñece, pero que non se ten en conta, que realmente é o quid da cuestión, sabes? Como que é tan natural que como que se dá por feito. Eu penso que está moi ben analizado eso na novela. Claro, foi un pouco a partir de aí de facerme cada vez máis consciente desa relación e pensar moito e investigar tamén sobre formas expresivas anterior á palabra que están no textil, non? No bordado. E despois, bueno, pois porque é toda unha metáfora do sostén que eu creo que tamén ten moito sentido, porque pois polo feminizada que está, non? Todo o que ten que ver co acto de tecer e tamén porque en moitos momentos foi unha industria potente que realmente estaba incluso sostendo parte da economía, non? Recuperou agora este libro Capitán Swing, que é un ensaio que xa estaba en inglés, pero que acaba de ser traducido a castelán, non sei exactamente cal é o título, ti seguro que sabes, que ti sabes todas as lecturas recentes. Algo dos fíos da... É que non quero dicir, bueno, sei que está acaba de sair hai pouco, como hai un mes ou algo así, é un libro, é un clásico, un ensaio clásico, pero que agora está eso traducido ao castelán con Capitán Swing e fala un pouco tamén xustamente do importante que era este sostén, non? Como a nivel, como unha industria real, non? E eso sucedeu tamén con Caixe de Camariñas na Costa da Morte, non? Que sí que realmente
chegou a ser tamén un sostén e unha forma de vida, non? O que pasa que, bueno, despois xa non, porque tamén moitos dos cartos que había polo medio eran os intermediarios que quedaban con eles e demais, non? Pero que, bueno, que hai unha realidade aí, partindo deste fío realmente, pois hai tamén como toda unha realidade sociopolítica tamén que tamén se recolle, non? E tamén era un pouco o punto de partida. Claro, porque despois pasamos a idea de convertir en literalidade a metáfora e dicir que pasaría se cortando un fío metafórico pois tivese un efecto na realidade, que é o que realmente pasa na novela e que é aí onde peza a maxia e a historia, que todos esos cabos os ten que vir a atar pois esta rapaza que parece que chega de novo, pero que realmente xa tiña unha conexión pois como mítica ou que viña de ancestral con ese pobo, que é unha idea tamén moi bonita, que tamén fala como da tradición. Sí que me parece moi curioso a forma de convertir a tradición nunha revolución, non? Porque hai como ese contraste entre, penso que nunha zona como Galicia é certo que sempre temos queremos conservar a identidade, pero tamén queremos romper con as injustizas que acarrea pois repetir a historia, non? Entonces está como moi ben levado ese contraste entre o tradicional e romper un pouco co establecido, en certo sentido. Sí, ou se cadra cos prexuizos que podemos ter sobre o tradicional, non sei. Tamén, claro, eu creo que é unha novela que fala moito tamén da memoria, non? A memoria é un tema importante, a memoria colectiva, traer parte desa memoria ao presente e tamén entender en parte pois de onde vimos nos axuda a situarnos, non? E por eso tamén o feito de que sexa unha novela transxeneracional, que fala distintas xeracións de mulleres, e para min, por exemplo, as voces das adolescentes, se eu as eliminase, eu creo que non sonaría outra cosa completamente distinta a novela, non? Que nos levaría outro tempo diferente. Creo que iso tamén axuda a contextualizar e a facer este exercicio que diste de, vale, hai algo aquí que se recolle da tradición, pero se pode facer este exercicio plenamente dentro presente e reactualizando esa tradición, non? Que non deixa de ser tamén o que sucede en Camariñas, de verdade, porque esta rapaces eu non as inventei que son un pouco as nenas que conocín en Camariñas, non? Además que está moi ben levado o tema eso das formas de falar, non? De as distintas idades, as distintas formas de pensar. Está moi ben a coralidade conseguida, que non é fácil, porque penso que pois eso, ás veces é complicado diferenciar pois pola forma de pensar como fala cada cual, e sin embargo aquí pois sí que é fácil situarse en certo modo. Ti crees? Axúdame, gústame que o vexas así, porque hai moita xente que se queixa desta coralidade. Sí. Bueno, podemos aquí facer unha enquisa de a quen lle resultou complicada, que non. A mí sí que me pareceu, o sea, penso que como os caracteres de todas as mulleres, tal como ti as describes, teñen moitos puntos en común, pero son moi distintas. Entonces, pois, creo que non é tan complicado. Home, penso que hai que concentrarse para ler e que non unha lectura simple, pero non unha lectura. O sea, a sinxeleza e a simpleza son cousas diferentes. Entonces sí que penso que ten enjundia moita tela que cortar, pero que coa concentración necesaria tal, sí que están moi ben marcadas, son personaxes moi singulares cada unha. Non sei se para ti foi difícil non perderte no fío de cada unha. Claro, eu tiña que ter claro quen era cada unha, porque é certo que está este doble xogo, sobre todo cando falan as señoras, as palilleiras, nos momentos nos que son, pois, cando suben pola montaña, por exemplo, ou cando están a destecer todas xuntas, tiña que haber este doble xogo para min que é de que, por unha parte, pois, sexan unha personaxe colectiva e que as poidamos ver como grupo, pero por outra parte tamén sabendo quen é cada unha, as súas vidas, como comentas, son moi distintas. Eu tiña tiña que saber quen era Lita, quen era Xela, quen era Catuxa, quen era Cruz, e polo tanto, bueno, pois, que motivos tiñan cada unha para dicir ata aquí, de que forma tamén
procesa as emocións cada unha, porque Lita, por exemplo, pois é unha persoa que, bueno, que vemos que de facer, unha muller de acción, e non lle gusta moito, pois, bueno, que coñecemos moitas así seguro, non? Que todo o que ten que ver con procesar emocións e tal, non é o seu, non? E entón tamén, claro, como afronta algo tan grave como a morte dunha filla e cunha dor tan fonda, pero ao mesmo tempo, pois, unha persoa así, non? Como se enfronta a iso? Entón, bueno, para min estaba este doble xogo, xa digo, e foi pois un recurso da falsa segunda persoa, eu creo que realmente máis unha primeira, elas realmente están falando de sí, non? Pero para mí era pois unha maneira de alguna forma como asistir a este discurso propio que temos nos a nosa cabeza, que eu non sei vos, pero eu me falo en segunda persoa cando me falo, non? E era un pouco esta intención, de ter a sensación de que saltamos un pouco de mente en mente, e iso tamén nos permite ver que, ainda que están todas xuntas solucionando algo en grupo e en comunidade, non deixan de ser tamén cada unha quen é, e tamén o propio dos grupos de amigas, porque somos moi distintas e somos máis distintas canto máis maiores somos, non? Porque as nosas vidas foron tomando camiños distintos, e vas collendo temas, vas formando a túa personalidade, e que é certo que pasas de querer encaixar no grupo como tal a que te intenten aceptar tal e como eres tamén. Que eso che iba a decir que sí que se ve que se complementan, que a que non pode falar ten unha compañeira que fala demais, que sí que saben pois temperar cando chega o momento. Quero decir que no que o que lle sobra a unhas e lle falta a outras, pois se van complementando. Eso penso que a idea de comunidade nese sentido que está moi ben equilibrado a personalidade de cada cual, pero tamén que nunca se perda a importancia da comunidade, que unha das cousas que che queríamos preguntar é eso, que hai como unha vontade pensada de pôr en valor máis a comunidade a través tanto da técnica da novela, que optas polo coral e que non haya unha personaxe máis importante que as outras, e que intentar recuperar o sentido do colectivo, da importancia de resolver en comunidade, en chegar a acordos, en non deixar atrás a ninguén, ese tipo de cousas que se ven que son un tema recurrente na novela. Sí que había esa intención. De feito, bueno, a min, claro, como veño do relato breve, complicouseme un pouco isto de, escribir novela e aínda por riba unha novela coral, non? Que ganas de complicarme a vida, a verdade, non? Pero sí que é certo que optei un pouco, pois, na construcción das voces e demais, quería que houbese este equilibrio, que estiveran representadas sen que houbera unha súa protagonista única e tal. E usei un pouco, o que se me ocurriu foi usar un sistema de escaleta para ter distintos capítulos nos que eu ia marcando con cores, pois cando era un capítulo que protagonizaba a Ari, falase un narrador omnisciente ou falase ela en primeira persoa, non? Pero un pouco as presencias, que estiveran equilibradas. E entón, claro, sí que tiña esta vontade de, pois, cando estaban as palilleiras, cando estaba Ari, cando estaban as nenas, non? E que esas presencias estiveran máis ou menos, que non, contando case que o número de veces de aparición e que estiveran ben repartidas. Foi un pouco o que se me ocurriu. E foi algo que xurdiu así, máis ou menos, eu creo que de forma natural, porque dende o principio sí que tiña claro que quería que estivera Ari, que quería que estiveran as señoras, as adolescentes non o tiña tan claro como ian aparecer, pero despois me din conta de que tamén eran moi necesarias, non? E xusto este contrapunto tamén para situar a novela no presente e outro tipo de voz un pouco máis fresca, que senón quizáis era todo xa demasiado atávico e ancestral, non? Coas voces do coro e tal. Entón, dime conta de que se complementaban unhas ás outras, non? E este sentido de comunidade, sí, tamén era importante, porque para min sempre foi a historia das mulleres da vila, non? Incluso a través desa ollada un pouco da estranxeira que chega e que vai descubrindo pouco a pouco que vila é, non? Pero creo que tamén complementa un pouco estas outras miradas que son as de que xa viven no día a día da vila, non? E entón, pois, de alguna forma, se solamente tiveramos as das palilleiras ou as das nenas, estaríamos como demasiado cerca, creo, desa realidade, e a outra complementa un pouco, non? Entón, sí que foi algo tamén que estaba un pouco no inicio da... Xa que falaches agora da segunda persoa, bueno, eu teño aquí algunhas preguntas de María, chama moita atención que a ela lle gustou moito un episodio que a min tamén me pareceu o máis bonito, que coincidimos aí, que cando Xela está no bar, que está pensando que non sabe o que quere, que nunca está ese momento, lle preguntaran nunca que o que queres ti, que cando estaba sentada que lle ia servir a
dona do bar, eso, que non se para a pensar nunca en que era o que quería, porque non sabía que tiña esa posibilidade de decir, non? Pregunta, sobre todo cree que a forza, e sí que é certo que a forza que ten a ese episodio como a segunda persoa, que está narrado en segunda persoa, como falaches agora de eso, do tema de utilizar a segunda persoa, que como chegaches pois eso, a esa conclusión de utilizar a segunda persoa, se crees que eso, que reforza esa mensaxe, se axuda a conectar máis coas personaxes, bueno, coa súa forma de pensar, actuar. Para mí sí, era a idea e era o que me parecía máis natural, pero tamén é certo que hai moita xente que eu sei que é unha persoa exixente, porque é unha persoa que pode ser un pouco, non sei se incisiva, agresiva por momentos, non sei, para como lectoras, digo, que exixe igual, non sei, hai xente que lle fai o feito contrario e que a bota fora da lectura, entón, bueno, pode ser unha decisión arriscada, non sei, de feito tiven... Arriscada pode ser, formalmente, sí. Tiven feedback como dicindo, bueno... Tú verás. Sí, a que non lle gustaba demasiado esta segunda persoa, non? Pero bueno, a verdade é que eu escribín a novela moi libremente a nivel formal, tomando unha serie de decisións que igual non son iso, as máis as que facilitan máis a lectura, pero tamén confiando en que sexa unha lectura activa, non sei, entón, e é certo que está no original de Galaxia non se tocou nada, no sentido de que, bueno, non sei se sabíades isto, pero ten Galaxia unha política cos premios literarios que cando hai un premio literario non fai unha labor de edición, digamos, de suxerencias de edición máis a fondo e tal, porque enténdese que o xurado elixiu un original e que se respeta, polo tanto, ese original, que se poden facer correccións pois ortotipográficas e tal, pero non maiores de contido tal, non? Que de feito eu, claro, dixenlle a Marcos Calveiro, ai que ben, eu sen saber isto, entereime porque lle dixen que ben, que entendiches a proposta, non te metiches moito, así como, claro, porque hai como os capítulos espiañados, cousas que son bastante, bueno, que poden expulsar a xente da lectura, non? De repente atoparse esas páxinas así que tal. E aí me dixo Marcos, non, muller, isto foi porque hai que respetar o que decidiu o xurado, tal, se non vayas e che facían suxerencias, entón aí me enterei que foi por iso, non? Entón, o que quero dicir é que para ben ou para mal este tipo de decisións de outros puntos de vista, de en fin, pois iso, as sílabas que se rompen e como se representa a fala que se vai perdendo e tal, foi o que a min se me ocurriu e son consciente de que, bueno, igual requiren un pouco como que da mesma maneira que para min foi unha labor de construcción desa estructura e dos puntos de vista, creo que como lectoras hai que reconstruir tamén quen fala dende onde, a ver se do Carmen marca un pouco a temporalidade, pero eu sei que hai que currar, non? E que hai un exercicio aí de lectura activa e entón hai a quen lle gusta iso e lle parece atractivo e quen di, mira, non me estou enterando ben de quen fala, desta segunda persoa, pois todo o tempo, non? Este cambio de voces tamén, pois hai a quen non lle gusta, entón. Para min, o máis orgánico a hora de escribir, pero non sei despois tamén como se recibe a hora de ler. Xa escoitei de todo a estas alturas. Tamén penso que o feito de que sexa bastante poética, que teña un ritmo como circular, que se vayan repetindo, que haya retaíla, que o recurso do coro, etc., axuda como a recuperar o fío dos feitos e a como creo que dá unha marxe de decir, como axudar. Eu penso que tamén estaba bastante ben recollido e como non sobreexplicado, porque a min tampouco me gusta que eu penso que se conectas o lector que lle gusta ler este tipo de libro tampouco lle gusta que o traten de tonto, decir, venga, vamos agora a resumir como cando ves unha serie. E penso, pero sí que ten ese punto de decir, pero vamos a dar como un aire, e o feito de eso, de que sexa lírica en certo sentido e teña ese sistema de repetición. A min sí que me parece como que se visualiza moito, pois que o feito do traballo, do encaixe, de como hai un tapete bordado, sabes, como que me imaginaba, visualizaba así a trama como pois os personaxes que van despois recolléndose, encontrándose no mesmo punto. Entonces, nese sentido, penso que sí queda como o ser curta tamén, sabes, que si tes que volver a ler un pouco para atrás ou que sexa, pois tampouco é que sexa aí
pois que, sabes, o Dr. Civago que tes que ter un glosario de personaxes, sabes? Penso que tamén estamos nunha época que a veces agradece que haya algún tipo de ruptura pois da primeira persoa de contar o que pasa nunha habitación ou nun momento moi concreto dunha persoa que está ben, pero tamén que cada cousa ten o seu valor, pero que tamén como que aporta frescura, non? Un pouco de vez en A mí cando. pareceme maravilloso que vexas así, non vou ser eu a que No, che quite razón. a ver, pero sabes sí. que non sei, penso que sí que é certo que non sobre todo unha das cousas que me gustou moito que está ben engarzado o intelectual co popular. Como dicindo, metes os mitos clásicos que non tes por que coñecelos nin ten idea, que se os coñeces dices, oye, pois que ben pensado está, que está todo relacionado e tal, pero se non os coñeces ti podes pensar pois que son lendas populares ou que é unha historia que pasou nese sitio concreto. Me refiro que non fai falta saber nada de cultura clásica para entender o que pasa. Historia, xa. E sobre todo que penso que lle dá valor, como que lle dá máis valor precisamente á cultura tradicional e popular, e que borra esa idea de que o intelectual e o popular están enfrontados, porque ao final todo o coñecemento ven pois realmente da sabiduría popular, non hai nada, o académico como que se arrancou da vida cotiá, pero todo sae dai realmente, todas esas cousas que agora son tradicionales, que son clásicas e que se estudian nas universidades ou tal, realmente veñen de ese saber non académico que ao final quen pasaba o saber antes dos escribas e dos curas foron as mulleres nas casas. Entonces, nese sentido, que é a mensaxe un pouco da novela, pois tamén na forma da novela e na técnica e todo, penso que realmente está pois eso, polo menos a idea que chega, o sea, sabes, como que está ben pensada, despois que lle pode gustar máis ou menos, ou sexa o estilo de narración de cada persoa, pero no que é coherencia, para mí me parece moi coherente toda a novela. Que ben. Sí, de feito, a intención un pouco que estivera como por capas de lectura, non? Exacto, que haxa unha primeira capa de lectura que non é máis que a historia que se conta, non? Literalmente, das mulleres da vila, non? E ese cruce co mítico, bueno, eu si tiña un pouco claro, tamén dende o principio, como quería rematar. Despois no proceso pasaron cousas, pero o final que hai que fai que a novela sexa circular de alguma maneira, eso sí que o tiña claro. E para min tamén, aínda que a xente non coñeza os mitos, sí que haxa algo aí que sexa como un sentido de resonancia, non? De que isto un pouco un cruce de tempos. Creo que na novela tamén está, a min o mítico tamén me sirve para isto, non? Para contar unha historia que está no presente, pero que ten un pouco visos de pasado e ao mesmo tempo que se proxecta cara ao futuro, no sentido de que algo que ven de atrás, que pasou e que pode seguir pasando, que de alguma maneira pasa sempre, non? Segue pasando sempre, que é un pouco que a sensación que nos deixa ao final, sen tampouco contar máis. E aí están, eu creo, as capas de lectura, non? E cos mitos tamén, para min me interesa ese cruce, pero desa maneira moi natural, non? Que nos fai ver igual unha personaxe como é e como é dentro da historia concreta que se conta, pero tamén con todas as outras implicacións que pode ter. Pero tal cual o que dis, non? Que se non coñecemos a historia de Ariadna e de Teseo, podemos ler esta historia de Ari e Artai, que é un Teseo con apego evitativo, pero non pasa nada que non o saibamos, non? Que tamén tamén está aí a figura do mariñeiro que deixa a muller en terra e pretende que quede esperando, que pasa que non vai esperar. Entón, non fai falta, efectivamente, porque os mitos ao final son iso, narracións que explican feitos da vida, non? Entón, os coñecemos perfectamente, aínda que non os identifiquemos co mito. Agora, ao fío desto, que saibas que creaches agora ti tamén un mito, non? Porque o tema, eu mirei o tema das señoras da Costa da Morte, realmente era real ou non, porque está moi ben, está tan ben feito, que dixen, ostras, pois eu nunca, eu veraneo por muros e tal, por a zona esa, e nunca escoitara a ninguén falar de esa historia, non? E tal, fun a mirar, mitoloxía, tal, a ver si estaba, o cual me parece moi interesante, e moi interesante tamén como está, o que decía Carmen e tal, ¿no? Como está todo moi ben, para mí moi ben engranado, ¿no? Todo, o sea,
tanto o pasado como o presente. Despois tamén chamou algo a atención o de Espada, non sei se hai, si que fuches ou non a Lisístrata, non? De si nos paramos, bueno, que as fillas de Casanza que teñen canción, non? Si nos paramos o mundo para, e aquí se ve tamén, non? Se as palilleiras paran, o mundo para, non? E tal, co cual tamén me levou a esta historia, non? E outra, unha pregunta, xa, porque me chamou moita atención, como alguén do interior, de Lugo, xugo que xa fixeron un mogollón, todo o mundo empeza por aí sempre, sí, que se che perdeu. Que chegaches a Camariñas. Xa, pois, a verdade é que porque me apeteceu, é que me podería inventar outra cousa, pero é que a min encántame, é un pouco un sitio no que, polo que eu sinto fascinación, non? Un pouco pola Costa da Morte, e Camariñas sí que puido ser Camariñas ou outro sitio, bueno, non sei, a mí en concreto Camariñas, xa a estas alturas xa teño como un vínculo con Camariñas que non teño con outro sitio, non? Pero, a ver, a idea inicial partiu exactamente do tema do tecido, todo isto, e foi un pouco pensar nunha especie de que pasaría se estas parcas foran palilleiras, non? E que as tecedoras tiveran de alguma maneira outra dimensión. E pensei en palilleiras, e entón, bueno, pois, pero Camariñas tamén polo tipo de costa que ten, porque claro, o entorno aquí ten moitísima importancia, non? Ata o punto de que é unha personaxe máis, e ese mar de Camariñas, como ese mar de mares, non? Que ten tamén esta dimensión mítica por unha parte e outra dimensión moi cotía, pois me parece que nesta zona ten máis sentido que ningunha outra, pero se me vou o básico, o efecto que ten sobre min, eu non sei, eu estando aí pode sonar moi místico, o que queirades, podedes pensar de mí o que queirades, pero de verdade que eu estando ali sinto como, non sei, unha conexión especial co territorio, non sei que é, con ese mar bravo, e dai desa fascinación pois foi xurdindo un pouco todo, non? Entón, é un sitio no que me apetecía estar, investigar, e despois, bueno, tiña sentido. Nunca estiveras así tempo como para ali, digo? Estivera por temporadas, quero dicir, de visita e tal, como todo o mundo, supoño, pero claro, xa non foi unha decisión consciente querer ir ali, xa sabía que quería ambientar ali a historia, e máis ou menos o tipo de historia que quería escribir, e entón xa despois fixen estadías, pero que eran parte do proceso de documentación, entón despois xa cando me quedei de estar, era porque xa estaba escribindo a novela, e entón pois un pouco as cousas nas que me fixaba, o tipo de notas que tomaba, xa estaban encamiñadas a escribir a novela, non? Que claro, despois aí é moi fácil tamén alimentar as túas propias imaginacións e confundilas coa realidade, que a mí me pasa moito isto, igual tamén, por eso están aquí estos elementos cruzados, non? Porque claro, eu despois pasando por Camariñas todo me ten sentido, non? E como conectan as redes do porto cos encaixes e tal, e eu vi as redes por todas partes, incluso no propio mar, as formas que debuxaba o mar, e claro, xa iba dando unha volta por ali que en fin, non? Que todo me tiña sentido, sí. Gústame moito que digas tamén o de que se creara un mito de alguna maneira, que moita xente sí que me preguntou, isto non tanto en Galicia, fora de Galicia, non? De que pasa con esta estatua da palilleira, que si realmente ten as arañas na pedra e as iniciais na pedra, e bueno, eu non aclaro nada, digo que non sei, non que vaya, pero realmente sí que era a miña intención contar unha lenda, porque precisamente como a orixe de encaixe en Camariñas é misteriosa, non? Pois aí podemos fabular tamén, non? Que non sabe exactamente como chegou. Unha serea, non? Unha serea, non sei que... Non, hai cousas documentadas máis concretas, máis empíricas, non? Pero que aínda así non se sabe, non hai unha teoría que estea máis demostrada ca outra, non? E hai unha teoría que di que puido ser unha forma autóctona, e iso a mí me interesaba, porque sí que me abría a porta a contar unha lenda, non? Que o que con tanto me gusta que digas, que porque non deixa de ser contar unha lenda, para min, foi sempre a intención. Bueno, a novela empeza moi xa directamente rompendo coa morte desta rapaza, sobre todo ese detonante, que é un detonante como violento, como mar, está como moi relacionado, sabes, a paisaxe con ese momento, que era, por que crees que é necesario neste caso
o feito de que elas se farten de que ten que haber pois algo tan disruptivo, tan violento para que realmente nos demos conta pois de toda esa violencia invisible. Sobre todo, eso tamén está coa actualidade na que estamos vivindo, sabes, que temos moi clara a violencia, vemos todos os días, temos un montón de feminicidios cada ano, sen embargo, sabelos e velos, eso, como noticia constante, non parece que máis que espertarnos nos anestesia. Sen embargo, na novela, pois eso, o feito de dicir ata aquí non vamos a permitir, pois como decidiches que era necesario, pois eso, que se o tiñas pensado de antes, que ese tiña que ser o detonante, se crees que eso, que fai falta algo así para que se pase a acción colectiva. Como ves o tema de... Xa, non sabemos ás veces que fai falta para que se pase a acción colectiva, porque hai casos máis sonados que a outros e vemos na realidade, non? Como que de repente, eu que sei, un caso como da manada desata toda, bueno, con toda razón, pero hai outros igual de cruentos e tal que non desatan. Que misterios. Claro, ás veces parece, depende tamén do caldo de cultivo que haxa nese momento, o forte que está o unido que está o feminismo como movimento nese momento ou non. Son moitos factores. Eu na novela sí que me parecía que como van tomar unha decisión drástica, non? Que se ten que ver dende o principio con unha decisión drástica que non se sabe que vai pasar, que chaman estas arañas, que de alguna forma pois esta encarnación dunha forza natural incontrolable e que polo tanto que pasa non o poden controlar, e que está xustificado que deixen a decisión en mans de algo que vale a pena o risco, pois tiña que ser algo suficientemente grave, pero por suposto que todas esas violencias estructurais e diarias que están sufrindo son de por sí suficientemente graves, pero é certo que igual de alguna maneira están asumidas na cotidianidade, están ata certo punto normalizadas estas baixas, porque non son baixas, pero baixas doses de violencia, non? Porque sí que é certo que ao ser constantes se ven menos, sí. Sí, pero dende logo que non é por facelas menores, non? De feito, despois se ve claramente todos os motivos delas para dicir ata aquí. Bueno, eu tamén me pregunto de que fai falta plantarnos e dicir ata aquí, non? E sobre todo facer visible esta situación de que elas están sostendo todo e que realmente se o deixan de facer a realidade como tal non se pode, non é viable, non? Hai que buscar outra maneira de facer as cousas, porque se se plantan, dende logo que a realidade tal e como se coñecen non funciona. Non pode seguir, non? Soe ser normalmente un catalizador importante o feito de que a morta sexa pois unha rapaza tan noviña. Eu penso que tamén o vemos agora recentemente co que pasou en Palestina, non? Que parece que fai falta que se asasinen a moitos nenos para que vexamos pois algo que leva pasando case un século diante dos nosos ollos e que si sempre ten que haber algo como que digamos isto xa non pode seguir así, porque sí que é certo que sí que está moi ben o feito de que igual o pensamento materno deste tipo de mulleres que levan toda a vida pois sostendo todo así é como, vale, comigo podes meterte, eu podo soportar todo, pero que pode ser ese punto de vista máis ben, non? Sí, tamén, claro. Se pensas ben, pode ser. Que por elas, de feito, claro, o que dicías antes de Catuxa, non? Que lle preguntan que quere e se queda completamente bloqueada porque non está acostumada a pensar dende sí mesma que lle apetece, dende o seu propio desexo, non? Sempre o desexo de outra persona e as necesidades de outra persona, que estamos todas, en maior ou menor medida, socializadas así, non? E non importa que sexamos máis ou non, ou as circunstancias que teñamos. Entón, ás veces tamén non nos damos o dereito a defendernos ou a plantarnos ou a cabrearnos e ser rabiosas e ser violentas, porque tamén a maneira na que expresamos a rabia no noso propio nome, temos que, pois eso, no nome dunha filla, o mellor, non? Eu isto o vía, por exemplo, nos cursos que facía de autodefensa feminista, que se planteaba moito, quero dicir que vai máis alá de aprender técnicas, técnicas físicas que nun momento dado che podían servir, que había unha parte psicolóxica importante que era de darse permiso a unha mesma para defenderse, non? Porque chegado, igual ti sabes todas as técnicas do mundo, pero se te ves nunha situación na que te están atacando, ata que punto eres capaz de defenderte, quero dicir, ata onde eres capaz de chegar, en que momento te vas a dar permiso a ti mesma para ser violenta e usar todo o que sabes, non? E creo que vai un pouco a cousa por aí, non? Que motivos sí que os temos de sobra, pero a cuestión é cal é ese disparador e cal é ese momento no que te das permiso, non? E igual, bueno, pois aquí para esta señora e para as súas compañeras aquí estaba claro, non? Sí, porque ademais se las van a invocar un poder que está por enriba delas e que realmente, de certo modo, é imprevisible, pode pasar de todo. De feito, pois
claro, como que lle teñen que despois explicar as máis novas. Pois isto que estas consecuencias que estamos vivindo todos, non vos preocupedes que van ser para mellor, pero claro, todos temos que perder algo para que se reconstrúa de novo, non? Se transforma a sociedade, porque sí que me gusta ese momento, hai un momento que para min é moi bonito, que faz referencia antes de construir unha nova linguaxe ten que haber ese momento de silencio, aprender a escoitar, entonces estar todos calados para amar a linguaxe e despois crear unhas novas palabras. Aí me pareceu un momento moi emotivo que me gustou moito. Claro, para min é un pouco propoñer un cambio de sensibilidade. E aquí volvo, eu fagome autocrítica todo o rato e recollo as críticas a outras voces, non? Porque tamén hai xente que me dixo que lle facía falta máis rabia e rodar cabezas, non? Como de, tienes unha destas, claro, non? De bueno, situación super grave que estamos aquí sendo super comprensivas e facendo pedagogía, non? Un pouco... Non, a min encantoume, de verdad. Pero sí que me pareceu que había como un clímax moi, sabes, como que se estaba montando unha moi gorda, e logo que, bueno, está moi ben, pero yo habría matado máis gente. No, ainda por riba non afogaron os que caeron ao mar, ainda por riba se... Bueno, aquí va, sabes, e logo non morren e dixen, bueno, vale, bien. Claro. Pero sí que agardaba máis violencia en un momento dado. Deu un pouco de mágoa porque é un pouco como sempre as mulleres, bueno, pois ahora volvemos a tecer, hacemos las paces, non sei que. Sabes, foi un pouco que despois gustoume moitísimo, e gustoume moito como está escrito. A min disfrutei moito da, sabes, da linguaxe. A ver, para min a proposta ia máis por un cambio de roles ou claro, e xa digo, non? Como un cambio de sensibilidade, e é certo que esa rabia que sai ás veces hasta lidos é necesaria, super necesaria, pero tamén creo que cando te organizas e das como unha resposta colectiva e demais, necesitas como esa sostela de outra maneira, non? A longo prazo e no día a día, e aí creo que bueno, que igual para conseguir un cambio, unha transformación, non sei, eu pensaba en algo que realmente puidera implicar a todo o mundo, e está ese xesto, eu creo un pouco, tamén polo que dicías antes, como para min a idea un pouco ese cambio de sensibilidade, de ata agora estamos esperando cunhas lóxicas que non son e hai que aplicar outras, non? E entón vai un pouco por aí, non? Como unha serie de se cadra valores que non que estas mulleres levan consigo e é unha, sí, saiu algo propositivo, creo, non? Como unha nova forma de facer as cousas. Non sei, quizáis sí, non moi rabioso, non moi violento dende o máis visceral, non? Pero o que dicía antes, dende a coherencia do texto se pode defender a final da novela, que ten todo sentido por como está escrita e contada a novela. Pero sí que é certo que cando o ves dende o punto de vista pois dos feitos en sí, tamén é lóxico que sintamos pois eso, ganas de máis venganza. Pero bueno, sí que é certo que ese cambio de paradigma de vinganza a xustiza, porque ao final vinganza sería unha roda que nunca acaba, unha roda que non para, claro. que sabemos que é na roda na que estamos metidos, e que evidentemente que se cortas o fío, pois queres reconstruir o que che digo, a coherencia é total, o sea, que ten todo sentido, pero claro que pode haber ese sentimento de sabes, de... Eu son Libra, que íamos facer, e non me gustan os conflitos sanguíneos. Eu tamén son Libra, pero me gustan os conflictos un montón. Son super, en plan, dialéctica, en plan, para que haxa branco ten que haber negro, para que haxa bo ten que haber malo, non me dá medo o conflicto, pero sí que é certo que como igual si entendo o sentimento, sabes, o feito de decir, porque sí que hai como ese, ti cando estás lendo a novela como que se está fraguando unha forza que está aí, que ti asintes, e que é certo que despois ven como con todo sentido que se corta e que se cambia todo, pero parecía que iba a pasar algo moi chungo, verdad? O sea, porque está moi ben creado, es decir, es que hai como, sabes, como non sei como decirte, como los tambores de Jumanji, un rollo que ti estás, sabes, un rollo moi tribal, moi atávico que está pasando e despois, ¿no? Claro. Claro, porque eu me pregunto se todos esos homes que estaban xerando esa violencia continua son conscientes
de que detonou todo isto, non? Porque non, como que queda aí, a mí me parece que queda, me faltan páxinas. Entendo. Non me importaba que fora doble, porque me parece que me hubiera gustado moito que desenrolarse un poquinho máis as personaxes, non? Para saber, non, eses homes que pensaron, que pasa aí? Sí, a mí faltaba moito. De repente non hai, sabedes que está pasando, sabedes por que estamos enfadadas? Xa. Pero é certo que si, eu tamén esperaba un pouco de Porque puñetazo en la eu non cara. sei se que eles realmente se enteran de que vai, o sea, Bueno, realmente... eu entendo que sí que entenden, pero que non son a persoa que teñen que falar neste texto. No, Exacto. Non teñen voz Sí. porque non nos importa realmente. Claro, para min o punto de vista, Exacto. eu trataba de non darlles a eles en ningún momento altavoz, non? O contrario. De feito, tive un pouco de dúbida cando sae Artai, que a única personaxe masculina un pouquiño máis, que aparece un pouco máis, bueno, como contalo, non? E tamén como expoñer os seus propios motivos, porque de alguma maneira sí que sabemos por que o pai de María fai o que fai, por que Artai fai o que fai, non? Despois podes estar de acordo ou non, pero claro, non quería darlles demasiada voz, que o punto de vista fora inteiramente o delas, non? En esa elipse eu entendo que falta aí, non? Como, claro, non está contado de forma cronolóxica todo o que acontece, hai un salto aí dun ano, non? Do ano seguinte, neses dos movimentos, o tecer e o destecer. Para min era máis a cuestión de hai este xesto, este movimento, e entón se para aquí nese momento no que todo vai ao blanco e todo vai ao silencio, e é unha forma de empezar de novo, e nesa forma de empezar de novo tamén cambia o punto de vista a algo máis que nos conta un pouco como a historia da vila, de outro punto e demais, non? E que realmente xa hai unha comunidade distinta que se está tecendo, porque como que se nos dá a entender, creo eu, que eles se dan conta no punto de vista no de que se teñen que implicar xa de outra maneira, non? Que non estaban implicados ata o momento, e é aí cando se produce un cambio real. Pero, bueno, é verdade que está contado de outra maneira que como se contaba ata que chega ese momento, non? E, bueno, pois xa digo, como son decisións que eu tomei moi libremente, pois, con todos os riscos, non? Claro, é así. Para mí era esa intención, pero... Para mí non sei se eles entenderon, pero sí que penso que sí que entenderon unha cousa que elas teñen un poder que eles non sabían que tiñan, e que elas lles están ensinando como asomando a patiña e dicindo, non se podemos usar, que tamén se apunta na novela, non se sabe que sea a única forma de respeto que poden ter, máis que valorar o traballo que fan elas, é como que teñen medo ás consecuencias de non facelo. E tamén sí que penso que puderon entender que o construir unha sociedade, que se pode construir unha sociedade na que todos estemos ben, e unha vez que o ves, o comprobaches, entonces nese sentido sí que podes cambiar de pensamento, pero igual sí que é certo que eles sí que viron que había un poder e que non se usou contra eles como se podía, pero aí estaba, é dicir, se hai que volver a chamar se pode, sabes, que eso queda aí como non é todo tal, non? Quero decir que hai relevo, que está garrapaz, non? Incluso que as rapazas tamén, creo que as que entenderon que non tiñan que estar sempre complacendo e que tiñan unha alternativa son elas, e despois eles teñen que asumir as consecuencias, non se lles pedeu permiso, sabes? Entonces, nese sentido, sí que se pode ver. Non tiveron que facer o que fan eles, que entrar como un elefante nunha cacharrería e matar por matar, senón ollo, nós tamén podemos, tamén somos poderosas, pero non estamos usando todo o noso poder indiscriminadamente como vos facedes. Entonces, nese sentido, pois claro que ten a mensaxe, o sentido político da novela, penso que sí, que eu creo que son as armas ademais políticas do feminismo, non? Que como movemento é superpotente, como movemento organizado, e non dende a violencia, non? Senón, quero decir que entón eu creo que tamén aí hai un paradigma novo de como se poden transformar as cousas, do que igual eles teñen que aprender, non? E non ao revés, e non replicarnos formatos que non funcionan, non? Por moitos motivos. Pero, bueno, sí que, por exemplo, se di ao final que no caso de Cruz, que ela bueno, ten esta situación familiar, non? Na que como, bueno, un pouco a que máis igual, máis
sí, que ten un rol que non é o que se espera dela de alguma maneira, non? E que resulta sospeitosa, ademais. E que chega un punto xa ao final no que os homes da súa familia, eses que se retrataban no momento dado, pois que lle teñen medo. Que respetan, que Claro. respetan, que acada o respeto. Claro, porque eses homes a única forma de respeto que entenden é terlle medo, non? E entón, bueno, hai xente que non a podes cambiar e así, que polo menos aí queda, non? Pero sí, a min é unha cosa, por exemplo, que me parece interesante do feminismo, non? Ou noutra orde de cousas que tamén creo que está un pouco recollido, de como elas se asocian e como en concreto dentro do sector no que están, non? E de como que isto tamén é real, pois a Redeira, as súas mariscadoras, as cousas que conseguiron tamén veñen xustamente de asociarse, non? E de poñer en común os problemas de todas e de non de da violencia tampouco, pero son moi guerreiras. A verdade, non? Claro, a resistencia colectiva tamén é unha forma de facer, tamén creo que está moi clara a mensaxe de non facer, deixar de facer algo que se fai sempre tamén é unha acción poderosa, igual que o ao revés, porque o tema, por exemplo, que do triunfo dos nazis en Alemania é o feito de un non facer colectivo, que tamén ten sentido negativo e que colectivamente deixar de facer pois algo, porque ti estabas sendo cómplice do sistema, estas mulleres estaban autoexplotando realmente, en certo sentido, están sendo explotadas, pero sí que como funciona, sempre nos din, non tendría tanto éxito o opresor se non tuviera cómplices entre los oprimidos. Entonces, nese sentido, está ben trasladado de que no momento no algo no que participas te baixas, nos baixamos todos, o sentido da folga, que nese sentido chegando, por exemplo, se pode pensar en 2018 en todas as folgas feministas que fixemos, é o que falaba ela, hai unha tradición de mitos e lendas, historias populares e historia real de mulleres de que o noso maior poder de acción sempre foi de deixar de facer o que nos estábamos facendo para o patriarcado. Entonces, nese sentido sí que está... Sí, eu creo que convivimos sempre cun certo grado de indefensión aprendida, non? Que hai moito interés en que eso sexa así. Sí, totalmente. E agora creo que somos moi conscientes, por exemplo, de que a amizade entre mulleres e política e de tratar de non, bueno, este vínculo que non xerarquizar nos afectos e non poñer sempre na cúspide da pirámide das relacións pois isto, afectivos sexuais e tal, e de parella monógama e demais, pero a mí tamén me interesaba que realmente estas redes entre mulleres levan moitísimo tempo existindo, incluso antes de poñerlle nome, ou incluso eu penso na miña avoa, que era unha persoa nada feminista, a pobre, non? No que foi educada e no seu pensamento, pero é certo que, por exemplo, estas redes de veciñanza e estes apoios entre mulleres da aldea eran totalmente necesarias a to punto de que eran necesarias para a vida, porque era tamén a que te axudaba como parteira ou de todo, non? E que esa amizade, claro, que era política e que ese apoio estaba aí, en que non tivera a etiqueta de sororidade, non? E permitía organizarse e permitía facer posible a vida, non? Entón, bueno, non sei, creo que tamén que sempre foi unha... que realmente é como se as armas e o instrumental estiveran aí, non houbera máis que... A práctica estaba aí, o que non estaba era teorizar como que ti estás sendo feminista, pero hai moito feminismo, eso, práctico, real, na vida cotidiana, que non se valorou como tal, non? Porque non se teorizou sobre el, porque se estás traballando as 24 horas non eres autoconsciente, que é o que lles falta a elas, sabes, de ver as cousas dende fora, que para eso están as arañas e para eso está Ari, supoño que veña esa conexión dende fora, que dé a perspectiva, que é o que soe faltar, pois que é o que falta en realidade en todos os problemas. Non só é adquirir a conciencia feminista, a conciencia de clase, o racismo, dicir, que nos pasa sempre, que dende o noso punto de vista occidental nos costa moitísimo ver o punto de vista dos demais, sempre ten que haber unha perspectiva que veña de fora. Sí, total. A min... No, dalle. En que momento as preguntas que despois acaba todo, Claro, dalle. Nada, a ver, falar sobre o feminismo, pero bueno, hai ese concepto que se puxo a mesa, non? Desde hai pouco a sororidade, eso sí que existiu sempre. Obviamente, ainda que non superan que se chamaba así. Exacto. Esa axuda das mulleres cando eran maltratadas, cando eran acollidas, unhas veciñas acollan a outras, ou se acolleran as familias, que se apoyaran, espaldas a que o superan os homes.
Entón, eso sí sempre estivo, desde sempre. Eu queria che preguntar outra cousa, e era, bueno, falabas xa do coro, é moi obvio, non? A presencia do coro, e que tiñas clara a estrutura desde un principio, o sea, o tema, non sei que foi primeiro, se un pouco pensarte a forma, se a forma, o argumento, se xunto, é dicir, o das moiras, o dos fíos, o de tecer, todo eso asociado á historia, ao lugar, e tamén envolto nunha estrutura que é moi clásica, que é tamén do teatro clásico, non? Era xurdi todo xunto, ou foseche aparecendo unha idea tras outra, primeiro idea e logo como levo esta idea, esa estrutura tan clásica e que funciona moi ben, claro. Pois eu creo que a ver, o primeiro foi o que vos dicía, esta idea, non, de entretecido linguaxe, causa-efecto, perder o fío, imaginar que tecendo e destecendo se pode intervir no mundo, dunha forma moi concreta, non, sobre a linguaxe tamén, que hai toda unha pregunta da linguaxe na novela, pero tamén foi pensando na figura das tecedoras, que xorden hai como as dúas patiñas que ten a novela, a mítica e a cotía, e o pensar nas tecedoras, nas palilleiras, claro, palilleiras, redeiras, mariscadoras, as traballadoras do mar, que están un pouco en representación de todas nós, pero neste caso me parecía que son un colectivo que máis que ningún poden representar ben que significa isto de alternar oficios, alternar ocupacións, remuneradas ou non, depender de moitos factores, o propio clima moitas veces, non, para poder traballar ou non, historial de loitas colectivas e tamén o propio destes traballos que non se poden profesionalizar de todo no que o sistema capitalista entende como un traballo profesional, porque precisamente como teñen que estar atendendo a moitas cousas, non? As fillas a tal a cual, pois non poden ter un horario de 8 a 3, ou non poden, entón o propio é ter este sustento compartido entre moitas ocupacións que ningunha lles chega como para vivir enteiramente dunha soa, non? Que ten moito que ver, claro, traballo feminino, traballo precario, non? Que isto sabemos, pero me parecía que este colectivo máis que ningún podía representarnos, non? E entón, eu diría que de aí, realmente, e tamén, claro, o ubicalo en Camariñas e demais, pois todo como que abre a porta tamén a este universo, non? Que é tan importante, xa digo, que o entorno acaba por ser unha personaxe máis. E despois, a partir de aí, esas voces que se introducen sí que tiña máis ou menos, bueno, foi ir construindo cada voz, non? Como ir facéndome distintas preguntas. A voz do coro que ten esta, pois un pouco, sí que esta cousa de traxedia grega e demais, e que tiña claro que quería que aparecera desta forma teatral, de alguma maneira, non? E que para min, non sei como vistes vos, pero para min realmente o sentido é, cando elas invocan as arañas e as arañas aparecen e tal, para min esas intervencións do coro veñen dese momento, non? Están intercaladas ao longo da novela, pero veñen dese momento no que as arañas apareceron e dictaminan que o que vai pasar, non? Non me importa tampouco se recolle así na lectura ou levamos a outro sitio, non pasa nada. E despois, xa digo, foron como tamén cando se perde a voz, como representar iso, non? Foi outro reto tamén de pensar, vale, e que pasa cando as voces espiañan, de que forma podo representar isto? Sei que hai un capítulo primeiro, sobre todo, porque hai dous momentos nos que se perde a voz, que é paulatino, non? Entón, o primeiro capítulo no que se introduce isto, as sílabas se rompen, pero non tanto, non está tan espaciado, e sei que é moi complicado de ler, e de feito non importa tanto que se di, é máis un xogo visual, a representación gráfica, non? Que tamén algún amigo, primeiro, así, lectores cero, me decían, pois xa podías avisar, porque despois de esforzarme para ler isto, non? Que non era tan importante. Entón, bueno, foi un pouco, xa digo, construcción das voces, o que cada voz me pedía un pouco para levala aquí, que sí que me parecía importante. No caso dos capítulos esfiañados, por exemplo, aí sí que había entrevistas de persoas con afasias, que me parecía o que, claro, o que pode ser, pois eso, unha maneira de ver como alguén empeza a non poder falar e de que maneira saen ou non saen estas sílabas, non? Que non son sílabas, claro, que son sons que se perden de outra maneira, non?
Así que, poñendo un pouco de orde, eu diría que por aí, que esa foi a primeira idea que foi levando demais. Despois, a nivel estructura, sí que usei bastante, que isto yo dixen a Javier Peña, precisamente, el nos falaba dunha estructura climática e tal, non? Entón, para min foi un pouco, ademais desta escaleta, que xa digo que usei con distintas cores para que estivera o protagonismo un pouco repartido, pois tamén case que a construcción un pouco dun... Pois non sei, de distintas temperaturas da historia, máis alá de... porque os tempos é verdade que cambiaban moito, pero pois cal era este punto de partida, cando arrancaba a acción, cal ia ser o clímax, que información previa tiñamos que ter para poder chegar ao clímax, un pouco certos puntos, el lle chamaba estructura climática, non sei se a inventou el, de onde sacou, pero a mí me serviu, a verdade, para compoñelo. Sí, así que non sei, pois un tecido de moitas cousas. Sí. Vale, o que che iba a comentar era, falábamos antes de que chegara desa maioría aquí sobre o tema das sobre o tema, primeiro, son 2 cuestións. Primeiro, sobre o tema da lingua, que o falaba Luís, que aquí, claro, aquí vemos todo un repertorio de trazos dialectais da Costa da Morte, todo eso. Eu li a versión en galego, Luís, creo, ti tamén, bueno, pero ahora mirei así, este é o libro de María, que é a versión en español, e entón preguntábache como foi un pouco trasvase. Entendo que traduciches dunha forma moi coloquial, decía Carmen, con moitos galeguismos, eu non o leí, non o sei, e preguntábame cal eran os criterios que ti seguiches para facer esa traducción, eso, e que seguirá sonando igual, pois deben que sona na versión en galego. E a segunda era un pouco tamén relacionado con isto que falábamos, que había moitas mulleres, moitas tal. Eu o que sí que agradezo e que me parece moi interesante é que puxeras voces de adolescentes, que se salga un pouco da literatura pois xuvenil, que tamén se vexan representadas elas, e creo que é moi interesante, de feito, porque son as mulleres máis vellas quen están pois facendo algo tamén como para que vexan as máis novas que é posible un cambio. Entón, creo que me parece moi interesante que haxa voces adolescentes que non se ven tanto, porque aquí levamos uns cuantos libros lidos, e eu estou noutro clube de lectura e tamén, e non é moi habitual que en libros, digamos, de adultos, haxa voces adolescentes. Eu creo que é basiquísimo, sobre todo para este momento no que estamos, que os rapaces e rapazas leen cada vez menos, e só ven libros de TikTok, ou resumes de libros en TikTok, que haxa este tipo de historias tamén para elas tamén, que se vexan representadas, que é moi importante a representación. Que ben. Pero ti dirías que sí, que pode, bueno, non sei, teño aí algún instio que aínda non fun, pero que pode ser unha lectura para... Estábamos dicindo, sí, para min é perfecta para o instio. Eu creo que é genial. De feito, falábamos de que sería interesante nos institutos, coa lectura nos institutos. Sí, totalmente. Para min é un tema, o sea, para traballar en clase, ademais como proxecto e todo, porque ten moito donde sacar, o falábamos, para o profe de cultura clásica, para o profe de tal, en valores, en tal, en xeral, para a linguaxe, para a sintaxis, para todo. Sobre todo porque se trata como adultas. Sí. As adolescentes, que eu creo que hai veces... Sen infantilizalas. Como persoas. Sí, sen infantilizalas, sin que sexa un libro dirixido especificamente para un grupo, sino que están aquí pois con persoas adultas, que tamén pois había unha das rapazas que se ocupaba da súa avoa, que é o máis habitual do mundo en calquera casa. Entón, pois está moi ben que se lles vexa a elas cunha voz propia, que iso é o máis interesante. E que elas den voz propia tamén, porque hai un momento moi bonito que unha delas se dá conta, como ela di, eu non tería a vida da miña nai nin de broma, que di ela no way en inglés, pero se dá conta do difícil que é ese traballo e como que o empeza a valorar, non? É dicir, que hai esa mirada de unhas a outras e non ese tipo de nos as vemos como un problema e como un que non teñen ni idea, xa saberán, elas igual, non? En plan, estas, sabes, xa non teñen idea de nada. Entonces hai como ese cambio de perspectiva de se ven unhas as outras tal como son, a voz de cada unha. Pero como a historia, como todo, que é superentendible, tamén para eles, para ampliar as miras e tamén para culturizarse, pero sendo tamén fácil de entender e tal. Sí, pero penso que é boa para os instis. Claro, sí. Hai que retalos tamén para que lean outras cousas. Penso que sí, que está guai. Sobre todo, se lles leen un das voces delas, o profe lee en alto un deses cachos, xa engancha directamente para que lles interese ler enteiro. O sea, eu penso que os pode enganchar.
Pois a ver, bueno, teño algunha visita en Instis, isto xa vos contarei, que de momento aínda non teño ese feedback, era todo feedback adulto que estaba recollendo, pero me interesa tamén. E o que dicías da adaptación, sí, pois a ver, sí que é verdade que, claro, como sendo unha novela que era importante a oralidade cando, bueno, sobre todo falan as mulleres da vila e demais, pois un pouco as miñas decisións foron, eu diría que en paralelo no galego e no castelán, non? Da mesma maneira que eu no galego metín castelanismos, porque me parece tamén que a maneira na que moitas veces se fala e xa está, non? Senón sempre temos a sensación de que falamos fatal, porque non estamos falando como na TVG. Entón, ao final, pois na rúa, non? Para cada que como fale. Claro, tamén me daba conta, entón, tratei de reconstruir o que sería un castelán oral de Galicia, non? Porque estas señoras tamén falan en galego, pero tamén falan en castelán ás veces, e cando falan en castelán, como falan. E entón, claro, tampouco hai un castelán estándar cando las están falando, non? Na adaptación, porque ás veces pola propia construcción sintáctica das frases xa estamos falando cun castelán agalegado de alguna maneira, non? Ou collendo termos en galego. Hai frases enteiras que deixei e que respetan a variante dialectal do original e que creo que se poden deducir por contexto, pero que tamén preferín, pois, deixalas, e punto, quero dicir, non poñer ninguna nota ao pé, non facer aclaracións, foi un pouco as decisións que fun tomando, non? Porque é verdade que o que realmente era imposible trasladar para min a variante dialectal, ou que quedaría moi mal. Pensaba eu cando estaba lendo, decía, e claro, isto xa sei que todo se traduce, todo se pode traducir, obviamente, non? Pero, o sea, eu son de Lugo, pero tamén pasei moitos veraos nesa costa ou semellante, que me encanta como se sean, como gen, como todo, o sea, lo estaba lendo e estaba reproducindo o son, non? Porque decía, e isto, entonces para pasar ao castelán, como te teño unha amiga que leu en castelán, e digo, e entonces como estaba? Como fixera? Claro, porque... Bueno, eu fixen así, pero é verdade porque eu, claro, son a autora da versión en castelán, entón eu puiden decidir facelo así. Claro. Por iso fixen unha versión. Que pasa? Que lle chegou pois, o traductor catalán, que é un rapaz que, bueno, ele é autor en galego, en Xerais, Eduard Velasco, entón ele sempre é traductor de galego a catalán, non? E claro, lle chegou o original en galego e o que decidiu foi tratar de facer unha dialectalización de alguna maneira aterrizando en catalán. Os meus amigos cataláns que o leron dixeron que estaba moi ben feita esa dialectalización, pero que sonaba un pouco como un catalán de interior, porque foi o que atopou el como para trasladalo de alguna maneira, facer ese xogo dialectal, non? Entón, eu tomei esta decisión, pero claro, podo tomala porque son autora, desfago o texto e en gran medida foi un exercicio de reescritura, non? Destas partes. Agora vai ter outras traducións. Non sei moi ben como van facer. Claro, por exemplo, hai un traductor en inglés, Jacob Rogers, que é un dos poucos que traduce dentro galego e tal, que propoñía nun principio pois como facer algo así como slang un pouco do irlandés, sí, algo así. Entón, sabes, como facer estes xogos, pero claro, é irreplicable, xustamente, que non se pode levar a variante dialectal como a tal. Entón, bueno, pois nos imos apañando como podemos, pero bueno, creo que no caso do castelán sí que non resulta especialmente natural, eu creo, pero porque son unha realidade que tamén se pode aterrizar, non? Que estas mulleres tamén poden falar en castelán e o farían así, non? Entón, aí o vemos como máis plausible no territorio, non? Entón xa é, claro. Pero sí que eu que son de Cangas do Morrazo, penso que está ben que é un castelán que se fala así o castelán, que se fala un castelán con moito galeguismo, pero que ti ajeada e o seseo a reservas cando estás falando en galego, me refiro. Non dixo jato cando estou falando en castelán. Igual metes a palabra polo medio, pero xa metiches en galego, claro. A ver, bueno, aí sobre todo é un rollo xeneracional, por iso eu penso que cando están é diferente cando están falando as maiores, que aí é onde deixas cousas sen traducir e tal, máis despois a forma de falar das rapazas é diferente. Pero sí que é certo que
que non se pode traducir de todo, pero si o feito de que de estar se pode falando, traducir. si que escoitaba, cando falan castelán, falan así, sabes? Sí, sí que depende da zona, porque, por exemplo, por la zona de Muros, ¿no? E tal, sí que cando falan en castelán, sí que meten geadas, sí, que cando escriben, igual. Te meten a geadas, ainda que escriban en castelán. Sí, total. Casi para rematar. Sí, iso menos ben. Simplemente dicir unha cousa, o que máis me gustou de todo é o tema dos mitos, porque a mí gustame moito a mitoloxía, o simbolismo e todo eso. E aproveitando o tema dos mitos e que estamos aquí cerca do parking do seminario, lembrar que hai un grafiti de Ariadna, do mito de Ariadna. Ostras, en serio? Sí. Pois quero miralo ahora mismo nada máis salir. Sí. Non sabía, que guai. Que corta o fío, por tanto, corta con algo. Que corta o fío. Te falta esa foto. Sí. Se me ocurre de nada para rematar. Que ben, pois moitas gracias pola información, porque non teña nin idea. Que guai. Pero leva pouco aí, ese grafiti leva pouco, leva tempo xa. Levará 5 anos. Ostras. É que polo motivo que sexa nunca entro ao seminario. Ese desde Claro, que está dentro do parque do seminario. perfectamente, sí. Pasei moitas tardes de casa aí. Sí. Ahora pasamos por la línea. Hai que mirar, sí, teño curiosidade. Sí. Pasa que de queixo, tiras para a parede que é grande, Tiñan que poñer algún caro, como destes que vas pola muralla camiñando e que sí que ves os grafitis, pero está medio escondido. Claro. Que guai. Pois ahora miraré. A mí é que me gusta moito o tema dos mitos. E aquí vexo mitos por todos os lados. Sí. Cheguei hasta o cuadro das hilanderas de Velázquez. Bueno. Porque para min son as 5 de diante son as 5 mulleres, as 3 señoras que están teóricamente dentro do tapiz son as 3 arcas. Despois hai dúas que no cuadro son a deusa e a Dagny. Para min poden ser as dúas nenas, e ao final está o tapiz sin acabar de facer, que é o mito do rapto de Europa, que para min é o que está vendo as nenas, está sin acabar de facer e é o seu futuro. Que bonito. Eu trasladei así. Encántame esta interpretación, por favor. Ves isto nun Insta aí falando de mitos dá para moito. Que guai, que chulo. Creo que hai unha última pregunta. Un pouco. Iba a preguntar tamén pola traducción, pero xa se adiantamos. Claro, que é moi curioso, un traballo tremendo. Eu veño de outro clube de lectura de Pontevedra, que creo que a miña libreira falo contigo fai pouco. Facemos, Seijas. Sí. Ai, sí! Hai mucha representación de la Ría Saiz. Estamos aquí, eu son de Lugo, pero veño a visitar a familia. Ai, pois mandelle moitos audios. Apuntei moitas cousas porque lemos os libros de mes para comentalo. Que guai. Sí. Entón, bueno, nos gusta moito facer preguntas ás escritoras polo tema do traballo editorial, non? Sí que falamos moito das traduccións, que creemos que perdemos moito polo camiño, cando hai traduccións do inglés, fai pouco limos playback, creemos que perdemos moito pola traducción ao castelán, que está escrita en euskera. Pero tamén me gustaría saber un pouco, ti escribiches este libro por un exercicio literario totalmente libre, como dices, non? Ganes o premio, Xerais edita... Galaxia. Bueno, perdón. É que isto é como Barça en Madrid, non? Claro. Chega libros de Asteroide, non? Como faz? Ti traduces o castelán e chega libros de Asteroide ou alguén contacta contigo dende a editorial española e che di prepara o libro en castelán, traducimos, como é ese proceso? No, claro, é que chega libros de Asteroide, a cuestión foi que eu teño unha xente, e entón é ela que move, que se chama ela, por certo, é ela que move o manuscrito. Entón, eu, como castelán é unha versión da que me podo encargar, pois prefiro encargarme personalmente como autora, por isto que estou comentando, non? E entón move ela o manuscrito. E unha das editoriais que fai proposta é libros del Asteroide. E a partir de aí, as demais traducións que veñen é un traballo que fai moi bo traballo, é un traballo da xente. Entón, neste caso é así.
gracias a... Claro, que moitas veces sí, no universo, xa que che dá así como curiosidade, non, os temas editoriais, sí, todo o que ten que ver con pasar a outros mercados, normalmente son as axencias as que asumen máis este papel, sabes? Oi, que está pasando? Isto non é unha descarga de narcos. Hoxe estamos facendo tamén traballo en comunidade, como non está María. Sen descarga de paquetes raros. Un agasallo para os autores e as autoras que veñen. Que chulo. Pode abrilo xa, non? Sí, claro. Que guai, moitas gracias. Bueno, pois iso, que traballo da xencia, sí. Ai, que guai. Como rodar máis que un libro? Isto non o controlo, que guai. Está guai, sí. Eu creo que, Ensaio. corrixídeme se non tal, porque hai veces que falto, creo que é o que se lle regala sempre aos autores. Sempre. Sí, estaba pensando. Sí, manual de remedios literarios. A min tamén mo regalaron. Que guai. Está guai, ademais, que buscas por un problema e tes unha solución literaria. Un libro, sí, imagínate, eu que sei, eso, culo inquieto, ser un culo inquieto, e se recomendan unha lectura. Que guai. Odisea, xustamente. Ves? Claro, porque se tes un culo inquieto podes sentarte a tecer e xa solucionas todo. Que guai. Pedimos eso tamén, que ti nos recomendes unha lectura, unha Sí. palabra e unha lectura sobre o que estamos facendo. Sobre? O que se te ocurra a ti, por exemplo, problema. dices, claro, isto é de receitas, non? Sí, remedios, sí. Pues que decimos, bueno, vale, e unha palabra que te guste, Que che evoque algo especial, que che obsesione. que te identifique, o que sexa, e despois recomendarnos unha lectura. A ver, pois a que me ven á mente, non é moi bonita, pero como falamos das violencias e da rabia e da... Te faltan mortos. Non, sí, de darnos permiso para estar rabiosas e demais. Eu estou lendo agora un libro que me está gustando moitísimo de Estela Sanchís, que igual o coñecedes, non sei. Vino en decembro, gustoume. Hasta aquí todo va bien. Que precisamente eu creo que explora un pouco este tema, non? Sobre... Te va a gustar. Pois... Me lo notaré. Bueno, a parte máis escura, igual que non queremos ver, a parte tamén... Crueldad. Sí, de perversidade incluso, de violencia soterrada, é moi interesante. Tampouco diría así exactamente unha autoficción, non? Entra un pouco na literatura do eu, pero... Sí, porque pero como un personaxe realmente. Xoga, claro. Sí, xoga a ser ela e non é ser ela, Sí. non? Un alter ego máis ben, penso eu. Sí. Sí, así que igual ese. Eu non é por cortar. Sí, pero que porque temos non que... acabamos, pero que mi que ten que desmontar. Sí. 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 Nada. Que son... Sí, pues, el libro de María para que lo ensines. Vale. Porque como puede venir